Como sabedes, recentemente o Goberno do Estado español, contando por votos a favor do PP e do PSOE, decidiu reducir o número de caixas co fin de sacar o carácter semipúblico e converterlas en entidades bancarias, ou seja, dar o primeiro paso para no futuro próximo privatizarlas. O BNG tomou a iniciativa e presentou unha moción e unha proposición no Parlamento galego para dotar a Galiza dunha nova lei de caixas. A presión política do BNG dos seus proitos. O Parlamento galego, pasado 29 de decembro, aprobou unha nova lei de caixas. Pero isto non supón un final para nós, senón que é o primeiro paso de cara á fusión das caixas. O BNG leva meses defendendo unha postura de país clara, mentras o PP e o PSOE están na igualdade e ausencia, condicionados ambos os dous por as estrategias estatais, partidarios das desaparición das caixas. Contamos hoxe aquí con nós o portavoz do BNG no Congreso dos Diputados, Francisco Jorquera, que nos vai contar máis en detalle a importancia desta lei para que sigamos conservando os nosos aforos aquí en Galiza e que o centro de decisión destes aforos se dirixa desde aquí, desde o país. Sen máis, agradecendo-vos novamente a vosa presencia aquí, que doy a palabra ao compañero Paco. Gracias por a vosa presencia. En primeiro lugar, tengo que facer unha confesión. Eu sabía que tiña que falar nesta charla pois da posición do BNG a respeito da fusión das caixas, a respeito da lei das caixas. A miña intención era procurar explicarvos que o que está en xogo con todo o debate que hai a respeito do futuro do sector financiero, ainda que sabía que este era o tema que motivaba esta charla, non sabía que era o seu título exacto. Acabo de ver que o título exacto é As caixas de aforros e o futuro da economía de Galiza. E teño que decirvos que me parece un título extraordinariamente afortunado, que ademais enlaza por un día a comenzar, porque estamos a falar dun tema que pode parecer o mellor un tanto ladrillo, pero que ten moitísimo que ver co futuro da economía de Galiza, que, por tanto, ten a ver con benestar de todos. Por tanto, un tema de capital importancia. E dado que a charla se titula As caixas de aforro e o futuro da economía de Galiza, vou comenzar por unha obviedade. Estamos vivindo unha crise económica moi profunda, moi aguda. Facía tempo que non había unha crise económica dunha dimensión semellante, e non só é importante sairmos da crise económica, senón tamén é importantísimo como se vai sair da crise económica. Porque, mirade, en todas as crises económicas, ao final hai quen gana. Inda que perda a maioría, ao final hai quen gana. Entón, nese sentido, creo que sería conveniente facer unha serie de reflexións previas antes de entrar en materia. Cal é a orixe desta crise económica? O que ninguén discute é que no plano internacional, inda que a crise económica no Estado español pode estar máis agravada tamén por unha serie de factores internos, a orixe, o desencadenante desa crise económica foi a crise originada no sector financiero. E esa crise originada no sector financiero foi debido, sobre todo, unha concentración realmente elevada nese sector, o feito de que haxa unha concentración no capital financiero excesiva, o feito de que o capital financiero acadase unha posición de clara predominancia sobre o capital productivo, o capital máis vinculado á economía productiva que crea riqueza estable e duradeira. Esa crise no sector financiero obedeceu a orientación dese capital financiero cara a actividades especulativas de alto risco, cando esa crise no sector financiero obedeceu a falta de regulación, falta dunha supervisión eficaz por parte do poder público de como estaba ordenado ese sector e cal eran as prácticas nas que estaba incorrendo este sector. Eu creo que é moi importante lembrar iso, cal é as causas da crise económica, porque o paradoxo que sendo este
a causa principal da crise económica a nivel mundial, o Estado español se está utilizando como pretexto esta crise para impulsar unha reestruturación de todo fieiro de corregir os problemas que daron esta crise precisamente se agraven, se multipliquen, que de resultas desta reestruturación haxe aínda unha concentración moito maior neste sector. E a que me estou referindo? Estou me referindo a algo o que xa o compañero. Como sabedes, o Goberno apresentou e foi aprobado no Congreso dos Diputados co voto a favor do Partido Socialista do Partido Popular, o segundo lugar, a maioría de todas as forças políticas nacionalistas, apresentou un decreto de lei en virtude do cal se institúe o FROP, Fondo de Reestruturación Ordenada do Sector Bancario. En que consiste este fondo? O Fondo de Reestruturación Ordenada do Sector Bancario. Consiste en dotar este fondo inicialmente con 9.000 millóns de euros, 6.000 millóns de euros aportados directamente por os orzamentos xerais do Estado, o digo de todos, contemplar a súa posible ampliación até acadar un teito máximo de 90.000 millóns de euros multiplicado por 166 para ter unha idea real do diñeiro que se está mobilizando para cometer unha reestruturación ao sector no que se lle dá prácticamente carta libre ao Banco de España a que poida intervir entidades e favorecer un proceso de reestruturación e de concentración no sector o seu libre albedrío, sin ter en conta as competencias autonómicas, conculcando claramente competencias autonómicas, e que busca esta reestruturación. Esta reestruturación o que busca, en primeiro lugar, é reducir o número de caixas de aforro existentes no conxunto do Estado español. De feito, moitos expertos vaticinan que o remate deste proceso, pois non me atrevo a poñer data, pero a medio prazo, o número de caixas de aforro no conxunto do Estado español pode quedar reducido a 10 ou incluso menos de 10. Que busca? Repriorizar as caixas, favorecer un proceso de concentración, de fusión entre elas, no que se pretende, ante todo, primar que as fusións sexan entre caixas de distintos territorios. Que busca? Reducir o peso de consumo das caixas de aforro no consumo do sector financiero. En definitiva, que no sector financiero teña unha posición aínda moito máis dominante, moito máis preponderante os bancos. E que busca? Bancarizar as propias caixas, introducindo reformas nas caixas que as aproximen na súa organización e na súa maneira de operar os bancos, por exemplo, dotando de plenos dereitos a accionistas privados dentro das caixas. Eu pido-vos un momentiño que matinedes no que isto significa. En definitiva, a conclusión sería que ante unha crise económica que a nivel internacional tivo estas causas que acabo de comentar, ao final, as sacrificadas son, curiosamente, as entidades máis sometidas á tutela pública, as entidades